Pois, boas tardes. Moitas grazas por vir desa presentación da loita dos perdedores de Luís Lamela, que está aquí connosco, que ten por título Razón e xénese da guerrilla antifranquista en Galiza. Vou ser breve porque ten que falar Lamela, pero bueno, teño que cumprir co ritual en nome da editorial Ai o Vento, non? O libro conta a historia dos fuxidos desde o inicio mesmo da guerra de 1936, porque coido que en Vigo tamén a xente fuxiu polo Monte da Madroga, según me teñen contado, non? Dos fuxidos e tamén dos guerrilleiros. Primeiramente parece que foron máis fuxidos que guerrilleiros, a guerrilla organízase máis tarde, e máis ou menos remata este periplo histórico en 1948, creo que ainda siga algo máis por aí, é o abandono oficial da loita armada, parece ser, non? Que deciden pois os partidos que estaban no exilio, os partidos políticos, sobre todo pois o Partido Comunista, non? Pero isto só explicará ben contrariamente á imaxe que podemos ter algúns mítica sobre todo do guerrilleiro ou dos fuxidos. Ao ler o libro de Lamela, esa imaxe mítica parecida a que teño eu e a xo coñer que outra xente, non? Parecida a esa representación que fan as estatuas do realismo socialista ou dos cartéis da guerra civil, de propaganda, pero contrariamente a esa imaxe, ao ler o libro entramos en persoas de carne e oso. Tanto é así que aparece unha lista ampla, non completa porque é imposible, non? Pero unha lista ampla de xente concreta que fuxida ou guerrilleira que existiu de verdade e a que se relaciona con nome e apelidos. A xente parece ser que fuxía ao monte por varios motivos, non? Fuxía, lóxicamente, da represión franquista, desde, como digo, o inicio da mesma guerra. Uns eran prófugos do exército, da mariña, outros fuxían porque eran militantes de partidos políticos, fose o que fose, o Partido Galeguista ou outros, non? E tamén había xente, e isto é o hino desde neno, que fuxía non tanto por ser política, que moitos, según din no libro, pois non tiñan nin conciencia política ou moi baixa, pero fuxían por outros motivos, moitos por represalias que certos señoritos da aldea falanxistas, abusando do poder que tiñan agora, pois igual se perseguían a certa xente por motivos anteriores que non tiñan nada que ver coa política, nin coa guerra, nin coa nada, non? Logo de rematada oficialmente a loita armada, aí, despois de rematar oficialmente a guerra en 1939, aí sí que pode aparecer a mellor esa figura mítica do guerrilleiro, que solamente que o soubo, que sí que pode parecer un personaxe máis arquetípico, non? Eu lendo o libro percibín unha historia viva, non que eu vivise en esa época, pero vivina a través de meus pais, a través dos meus avós, das miñas tías, da familia, non? Ademais, isto repetiuse moitas veces na familia. Meu pai, que estivo na fronte de guerra, contou a guerra 1000 veces, como é lóxico, nos pasaría a todos os que somos fillos desa época. Por exemplo, contaban, recordoume o ler o frío que pasaban os guerrilleiros, os fuxidos no monte, que era un frío tremendo, de fame tamén, non? Pero chamou a atención que cando asaltaban a unha casa, probablemente casas de poderosos, ben situados, pero ás veces tamén parece ser que eran incluso outras casas, non? Por necesidade. Chamou a atención que roubasen mantas. Claro, tiñan unha gran utilidade, non? Para eles. Meu pai, que como vos digo, foi reclutado con 19 anos, coido, para ir á guerra,
falaba moito do frío que pasou tamén no monte, neste caso na fronte de batalla, de guerra, bueno, de que non fose directa, pero estaba ali no monte, non? Incluso de vello decía que tiña frío e que lle quedou da guerra, que isto pasou a moita xente, non? Que de vellos decían que o frío lle viña de estar no monte, supoño que sería un frío similar. Sí. Falando do meu pai, que foi un, como tantos que baixaron a Pontevedra a Caixa de Recrutas, seguramente desinformados de todo, porque vivían na aldea, terían uns coñecementos mínimos de política que nem interesaría. Supoño que pensarían eles que entraban pois a cumprir o servizo militar, sin saberen moitas veces que estaban metidos pois nun golpe de Estado, participando. Coido que hai pouco escrito sobre os soldados que foron ao exército de Franco sin comelo nin bebelo, non? Outra das cousas que oín de neno e oirían os da miña xeración contar na casa foi a fame, que tamén a xente do monte pasou unha fame negra, non? A fame sobre todo do 41. Eu oín a miña nai e as miñas tías, bueno, tamén os meus avós, falar do 41 mil veces. Eles estaban na vila, non estaban nunha aldea de monte, como onde era meu pai, pero pasaron fame tamén, non? E na cidade son, digamos. O acoso á familia, eu recordo tamén que contaba meu avó que saía pois, a facer as súas necesidades de noite, porque ás veces na casa non había corpo de baño, non? E que acosaba pois, a Garda Civil sospeitando que a mellor que era pois, calquera, non? Escapado. O das mulleres que levaban a comida quente para o home que estaba no monte, porque as mulleres, según lin, parece ser que non participaron, polo menos en accións de combate, e non eran incluso moi ben vistas por os guerrilleiros, non? Por os dirigentes guerrilleiros. En cambio, sí tiveron unha importancia enorme na logística, non? Que sei que para que unha persoa estea no combate fan falta, non sei se 8 ou 10 na logística, o sea que é importantísimo isto, non? Outra das cousas é o da cama quente, que contaban que chegaba pois, a Garda Civil ou a Brigadilla e encontraba cama quente, que estivera ali alguén. Estas cousas que de neno che van quedando e que son historia viva, non? Tamén oín fora da familia o que se cita no libro, tratar os guerrilleiros e os fuxidos como bandoleiros, como malfeitores, como bandidos e, por suposto, como terroristas. Isto de terroristas é un caixón de desastre que aínda se siga a usar agora. Terrorista é todo o mundo que se opoña ao réxime establecido, non? Esa para rematar, a historia remata nun episodio doloroso, como contas tamén, que foi o abandono que fixeron as potencias vencedoras da guerra, chamadas democráticas, o abandono da república e deixando a toda aquela xente e a todo o povo en mans da ditadura franquista. Pois moitas grazas e a ver que nos conta o Lamela. Boas tardes. Gracias pola introducción e por esta selección de feitos que falan da guerrilla. Vou a ser breve porque estas cousas é mellor lelo no libro, non? Con este libro tentamos encher un baleiro con relación ao relato da guerrilla galega. Ata a actualidade soamente existen traballos biográficos máis ou menos extensos que se centran nun protagonista como o que eu publiquei sobre Foucellas no ano 92. Pero nunca se fixeron estudos xerais ou críticos do que foi a guerrilla en Galicia. E para falar da guerrilla temos que falar primeiro dos fuxidos, dos escapados. Como dixo Carreiro, tan pronto se produciu o golpe de Estado, o intento de golpe de Estado, houve moita xente que se marchou para o monte. Xente que
non quería que os alistasen para a guerra, porque aquela guerra non a consideraban deles, e se escaparon ao monte para ocultarse, para que non os detuvesen e os alistasen. Eso pensaban que en 15 ou 20 días o golpe de Estado que se había levantado, que se había producido polo exército, pasaría pronto e eles podían volver ás súas casas e seguir a vida normal. Non pensaban que aquelo durase 3 anos como durou, senón que eles con 15 ou 20 días pensaban que xa todo se arreglaba e eles podrían seguir a vida. Quenes foron os que escaparon? Os que escaparon foron os que non querían ir ao frente de batalla no exército dos golpistas, e aqueles outros que viron que os que habían ganado en Galicia estaban represaliando a determinada xente, a determinados individuos que se habían significado durante a República con sindicatos, con partidos políticos, e escaparon para escapar da represión, non? Os que quedaron nas súas casas crendo que por non facer dano algún nin delito penal non lles sucedería nada, resultaron detidos pola Garda Civil. Uns foron encausados en consellos de guerra e foron condenados a morte, sin haber eles feito nada malo nin daño a nadie, non? Pero os xuzgaron e querían eliminar, os franquistas, os sublevados franquistas querían eliminar aqueles que tiñan que habían tido algún protagonismo na vida política ou na vida social durante a República. Pero ao final, como dixe, moitos foron fusilados, outros perseguidos e acosados hasta o cansanzo, e os que escaparon sufriron fame, sufriron enfermedades ou se entregaron voluntariamente e foron detidos, falecendo algúns por disparos dos perseguidores, xustificando a aplicación da lei de fugas. Moitos morreron por aplicación da famosa lei de fugas. E eses personaxes aos que lle aplicaban a lei de fugas aparecían mortos con tiros na nuca. O sea, era tanto a despreocupación deles que dos perseguidores de que as autopsias indicasen de que tiñan tiros na nuca, que lle importaba un comino, porque uns personajes que escapan da Guardia Civil ou dos falanxistas non podían ter tiros na espalda ou como noutra parte do corpo, pero na cabeza era moi difícil que escapando que lle pudesen esa represión foi crecendo e en moitos casos provocou que algunha, non moita, senón algunha da xente que estaba no monte empezase a negociar as súas familias cos perseguidores para que pudesen entregarse, volver a casa
e sufrir a condena de prisión, pero que non os matasen. Eso tamén existió. Pero non todos os que negociaron esa salida cas autoridades sublevadas, non todos lle respetaron a vida, senón que, en moitos casos, despois de negociar cas familias, os mataron igual. Como viviron esta xente no monte? No monte, no verán, se está moi ben, pero no inverno, pois, a vida é moi difícil, non? Durante os primeiros tempos, o que fixeron os escapados foi residir moi cerca das súas casas da familia. Eso levaba a que as amistades ou a familia lle axudase e lle desen de comer. Os familiares iban ao monte, deixabanlle a comida e así iban sobrevivindo. Pero ao chegar o inverno e ser controladas as casas das familias dos escapados, pois tiñan que alejarse para que, primeiro, que non represaliasen os seus familiares e para que intentar organizarse lexos das súas casas para poder comer e vivir. Eso levou a que a persecución da Guardia Civil e dos falanxistas se intensificase e empezaron a organizarse para defenderse. En lugar de ir en solitario, empezaron a xuntarse determinados xentes que se coñecían ou que estaban no monte como eles sufrindo a mesma persecución, e se empezaron a organizar para sancionar a xente que estaba próxima ao franquismo. Aqueles que habían axudado ao levantamento militar, aqueles que participaron na represión física e aqueles que tiñan cartos que había o estar a favor do franquismo ou da ditadura, lle habían beneficiado económicamente, empezaron a sancionar a esa xente para poder vivir, porque aunque había moita xente que lle axudaba, a xente non tiña en aquel entonces suficiente cartos como para manter a media docena de guerrilleros, de escapados na súa casa, porque se iba a comprar a unha tienda determinados artículos para que comesen os que os escondían ali, as tendas estaban de alguna forma tamén vigiladas, controladas, tanto por falangistas como pola Guardia Civil, e os propios tendeiros denunciaban a aquelas familias que lle levaban moitos artículos da alimentación, aunque os pagaban, pero sabían de que do poder económico desas familias e que esos produtos que levaban non era unhas compras normales para aquelas necesidades, non? E inclusive os denunciaban para que detivesen os escapados que eles intentaban axudar. Unha vez que empezaron con estas actividades de
unha forma de vivir. Os homes do monte, os primeiros escapados, se empezaron a sumar máis individuos que estaban que habían escapado de Asturias no momento que se perdiu Asturias pola República para os republicanos, non? En ese momento nos montes de Ourense e León empezaron as primeiras estruturas guerrilleiras resultando a Federación de Guerrillas de León-Galicia, máis tarde o Exército Guerrilleiro de Galicia-León, cuya base formouse principalmente de loitadores da fronte asturiana, creándose as infraestructuras necesarias para a loita guerrilleira, con enlaces, con puntos de apoio, con estafetas, cunha eficiente organización do chamado llano. A guerrilla, a denominación que lle empezaron ali era organización do alto. Os que estaban no monte se calificaban como do alto. Nas ciudades, en os povos, había a xente que apoiaba a guerrilla, que se organizaba no ano 44 co Partido Comunista, se organizaba para ser o apoio dos que estaban no monte loitando contra a ditadura. E mentres os escapados preocupábanse pola subsistencia individual, formando despois grupos para defenderse ante a persecución das autoridades, pasaron finalmente a ofensiva ao albiscarse o final da Segunda Guerra Mundial, organizándose en agrupacións guerrilleiras, destacamentos ou partidas para atacar determinados intereses da ditadura. Os escapados dos primeiros tempos convertéronse en guerrilleiros, aos que se sumaron despois desertores do exército, represaliados do franquismo, ou a salir das cárceles ou a sair en liberdade condicional, tamén outros fuxidos dos campos de concentración, de traballo, de castigo, familiares ou colaboradores identificados pola forza represiva, a máis tarde enlaces, queimados e mozos que se incorporaron á organización política do Partido Comunista de España nas ciudades galegas. A máis diso, algúns loitadores enviados desde o exilio polas organizacións políticas democráticas. Con esta organización do monte comenzaron as accións militares contra a ditadura de Franco, ao principio preferentemente de autodefensa, escasas e circunscritas a atentar contra falanxistas ou contra os colaboradores franquistas e os confidentes que lles prexudicaban. Tampouco posían armas para máis enfrontamentos e aventuras e buscaron o auxilio exterior dos republicanos coa creación da Unión Nacional Española, a UNE, fronte de unidade franquista no interior e no exilio, e máis cando a Segunda Guerra Mundial comezou a retomar a cor aliada. Durante os primeiros anos da década dos 40 ata 1944, nalgúnas zonas se regruparon os escapados formando pequenos grupos co fin de efectuar algunhas accións de represalias contra os que se significaban na represión de 1936, ademais de impoñer sancións económicas aos máis próximos ao réxime co obxectivo de financiarse e poder satisfacer os custos da súa protección e acollida nas bases de apoio abertas. Quere dicir de que porque roubaban en argot, o sea, en términos que decía a ditadura, porque roubaban os escapados, os guerrilleiros. Roubaban para poder manterse, porque eles no monte non tiñan nada que os que lle axudase a vivir, sino que eles o que facían era determinadas sancións a xente próximo ao régimen. Normalmente non asaltaban, non sancionaban a xente que era de esquerdas ou a xente que era pobre,
senón que eles a información que tiñan que lle facilitaba a xente do llano, a organización do llano, pois sancionaban aqueles que tiñan cartos. Con eses cartos que eles sancionaban os que estaban a favor do franquismo, pois pagaban as casas en donde se escondían. O sea, nas casas que se escondían intentaban de forma que non houvese máis de 3 ou 4 homes en cada casa. Eles pagaban a súa manutención nesas casas. Tamén dotaban determinados importes para a xente que estaba na cárcel. Seus compañeiros que habían sido detidos e que estaban na cárcel axudaban as familias dos guerrilleiros detidos ou mortos. O sea, con eses cartos que facilitaban a organización do llano, compraban armas. Quen lle compraba as armas aos guerrilleiros non eran eles non tiñan forma de poder comprar armas, senón que a organización do llano, que era unha organización que controlaba o Partido Galeguista, o Partido Comunista, pois bueno, de algunha forma, tedes na porta, me parece que hai bueno, que as sancións económicas o que roubaban según o franquismo, porque o franquismo todo eran roubos, non consideraba, o sea, intentou que non se falase dos homes do monte como guerrilleiros, como un enfrentamento á ditadura, senón que para eles sempre foron bandoleros, foron xente que non que non tiña unha bueno, que eran malhechores, que non eran, eles non consideraban, non recoñecían de que era unha organización que había no monte que loitaba contra a ditadura para reclamar a atención dos países aliados despois da batalla de Stalingrado, cando se albiscou quen ia ser o vencedor da contenda, e cobrou forza a organización unha guerrilla belicosa para reclamar a atención dos aliados e que tomasen cartas no asunto español. Este contingente humano de guerrilleiros, cunha procedencia social de campesinos, mineiros e obreiros, chegou a ser importante no monte. Mais sería ao réxime de Franco, en palabras a oposición máis seria ao réxime de Franco, en palabras de Paul Preston, pero para preocupar a un réxime que quería dar a sensación no exterior de que en España non había problemas, que non existía insurxencia. E un réxime militar puxo os medios necesarios para a súa erradicación. As armas utilizadas pola guerrilla sempre foi escasa e deficiente. Os mosquetóns e os naranxeiros, as pistolas e algunhas pistolas ametralladoras, as escopetas de caza, as granadas ou as bombas de man e os puñais ou coutelos, e para os sabotaxes a dinamita e a pólvora. Estas armas incautábanas nalgúns dos enfrontamentos coas parellas da Garda Civil, nas verbenas rurais, aos falanxistas, os somaténs e dereitistas, as que levaban con eles os desertores do exército ou da marina, as adquiridas no mercado negro en Portugal e as conseguidas ilegalmente na fábrica de armas coruñesa, etc., en cargo da organización do llano, que foi preferentemente quen forneceu todo este material.
da fábrica de armas da Coruña, as armas que quitaban eran as armas defectuosas, e despois os propios empleados da fábrica de armas fora as perfeccionaban e as poñían en servicio, non? Pero salían tanto da fábrica de armas como do exército ou da mariña por medio dos desertores que intentaban levar as armas que podían eles con eles. Os guerrilleiros cubríanse con gabardiñas e capas de lenzo impermeabilizado de cor aceituna. Estaban bordadas coas bandeiras republicana e galega, cruzadas, e portaban morrales ou mochilas e bolsas de costado, correaxes con cartucheiras e boinas negras con estelas de 5 puntas encarnadas á fronte. Tamén levaban mantas das que se usaban no exército, de cor castaño. Vestíanse con traxes ordinarios, pantalóns de pana, zapatos tamén ordinarios, vestimenta e armamento que lles identificaba como soldados da República, aínda que o réxime franquista ocultase. Os puntos de apoio na guerrilla foron vivendas campesiñas que acollían clandestinamente a xente do monte, axudándoles a veces sen contraprestación algunha e outras a cambio de cartos ou de garantía de que nada lles sucedería. Nestes escondites pasaron longas temporadas do inverno, así como en momentos posteriores a efectuarse algunha actividade militar. Ademais, crearon unha complexa organización na que traballaron decenas e decenas de persoas, unha rede de enlaces e colaboradores, estafetas, lugares de encontro, que forneceron regularmente todo o necesario para os homes que loitaban contra a ditadura de Francisco Franco. Alimentos, pilas e lanternas, armas, vestimenta, medicamentos, tabaco, ferramentas, información, estafetas de correspondencia, todo previo pago do seu custo. Os enlaces, os loitadores sin fusil foron moi importantes e sen eles os grupos do monte nunca poderían chegar ata onde chegaron na loita armada. Non se pode entender a presencia e a loita do guerrilleiro de Alto sin a existencia e apoio da organización política do Llano. A guerrilla do Alto foi considerada polo réxime e polas forzas da orden o brazo armado da organización comunista, a chamada guerrilla do Llano, ademais dos puntos de apoio e dos refuxios de acollida que cubrían a primeira intendencia dun reducido exército regular. A infraestructura política nas cidades e núcleos urbanos foi fundamental tanto para fornecer o material necesario, explosivos, armas e artigos precisos para a vida do monte, como para alimentar novas incorporacións. En fin, que von a interrumpir este que despois seguramente se ledes o libro está ampliado e moito máis delimitado para poder. Von a ler unha das biografías que acompañan a este traballo e vono a facer con un home que, sin ser daqui, sí que estuvo operando por esta zona da provincia de Pontevedra. Isto se chamaba José Ramuñán Barreiro Ricardito. Ricardito naceu o 28 de agosto de 1913 na parroquia de Parada, en Ordes, e traballou de xornaleiro cualificado de mala conduta nun informe do xulgado de Santiago datado en marzo de 1947, cando Ramuñán estaba no monte loitando e antecedentes políticos sociais tendo estado detido. Actualmente atópase fuxido en Unión dos Bandoleiros, dice as autoridades franquistas. A actividade no monte de Ricardito iniciouse a partir do ano 1944 como represalia por se unir á guerrilla. 8 dos seus familiares residentes en o Casal Ordes foron deportados á provincia de Burgos, provincia onde faleceu a súa mai, circunstancia que aumentou máis se cabe o seu resentimento contra o réxime franquista.
Ramuñán foi un dos homes que se uniu ao grupo actuando na zona de Mesía Curtis, xermen do que foi despois a cuarta agrupación guerrilleira de Galicia e destinado ao destacamento Manuel del Río Botana. José Ramuñán participou, como xa se ten sinalado, no asalto ao cuartel da Guardia Civil de Vimianzo. Máis tarde, o 6 de enero de 1947, Ricardito participou no atentado e xusticiamento do falangista Antonio Mosquera Aller e do seu veciño Manuel Sánchez Quindimil no lugar de Queiroga, parroquia de Olas, no municipio de Mesía, acompañado de Foucellas, José Blanco Núñez e Manuel Díaz Pan. Este último, a sazón comisario político do destacamento, vixiando os homes que se encontraban na cociña. Ramuñán estivo situado fora da vivenda para vixiar e guardar a retagarda. O mesmo José Ramuñán Barreiro participou igualmente noutras accións guerrilleiras como foron sancións económicas, sabotaxes e atentados durante o resto de 1947, acompañando a Manuel Ponte Pedreira, Juan Couto Sanjurjo e Saúl Mallo Méndez, tanto nos destacamentos Manuel del Río Botana e Santiago Álvarez, como máis tarde, ao final da súa carreira guerrilleira, no Arturo Cortizas. No ano 1948 foi destinado con Foucellas a reactivar a quinta agrupación guerrilleira na provincia de Pontevedra, participando no atentado e axusticiamento do falanxista e presunto paseador Jesús Cuñarro Mosteiro. Así mesmo, José Ramuñán Barreiro foi o autor material dos disparos que acabaron coa vida do mariño mercante, veciño de Taragoña, en Rianxo, Juan Ramón Mosquera Fungueiriño, atentado executado de forma casual o 27 de abril de 1948, como xa vimos anteriormente. Ramuñán participou asimesmo nas sancións económicas impostos a varios veciños de Carracedo, Caldas de Reis, e despois de todas estas accións na provincia de Pontevedra, o incremento das forzas de orden que perseguir os homes da guerrilla asustaron a partida, decidindo desplazarse cara ao norte para evitar o enfrentamento frontal que consideraban suicida. Así acudiron ás terras da provincia coruñesa para aliviar un pouco a presión que sobre eles se estaba a exercer e ao mesmo tempo co obxectivo de seguir efectuando nun claro erro táctico e estratégico unha serie de sancións económicas nunha zona moi coñecida por un dos homes que se sumaron ao grupo, Manuel Agrasar Cajaravilla. O paso da partida pola zona e as súas actividades sancionadoras puxeron en sobreaviso a Garda Civil de Santiago, que dispuxo dun amplio operativo de peiteado de montes, vales, edificacións dentro do triángulo comprendido entre a poboación de Santiago, Padrón e Pontevea, dando como resultado a localización da partida o 19 de maio de 1948 no lugar de Loureiro, Teo. Meses despois dos acontecementos de Loureiro, onde caeron os restos da quinta agrupación de Galicia, Ricardo incorporouse ao grupo comandado de Allegue e José Temblas, actuando entre a zona de Ourol. Termina aquí a súa actuación na provincia de Pontevedra, e aunque el foi un dos supervivientes da encerrona da Garda Civil en Teo, poucos meses despois seguiu loitando, pero en un momento determinado non se supo máis del. O que pasou foi que o mataron, pero o enterraron a propia Guardia Civil e non houbo información algunha da súa desaparición. O que si localicei foi que a Guardia Civil, despois de 2 anos, deixou que volvese a familia del, que estaba desterrada en Castilla, que volvese para a súa casa,
Iso é un indicio de que o habían matado, pero que non consta a súa morte en ningún sitio. E con isto eu termino, perdonade a paliza, pero bueno, espero que o libro que os guste. Pois eu a Fonteira, ese que nos Fonteira foi tamén o meu bisavó. E contaba, e vou a contar unha anécdota que me pasou na feira da Coruña, onde, cando sacaches o libro de Foucellas, aquilo fora a revolución, e tiñámoslo couceiro, mas nós só na feira, porque estaba, bueno. É que se agotou, o libro se agotou os 7 días da feira de Coruña, se agotou. Exacto, e tiñamos unha pila ali, couceira nos. Entón chega, había un montón de... Bueno, estaba a caseta chea de xente, e ven un señor, Mariano, e me di, non sei que, por como te atreves a poñer este libro, bueno, formame unha escandalera ali que non vexas. E outro señor... Pero a escandalera por que? Porque non podía ter un libro de Foucellas. O sea, que era... Me montou unha que non vexas ali, unha pirula por ali, e en isto marchou. E dixo, pero fai falta que mire para ele, eu estei. E outro señor dixo, rapaza, ti viches como son os franquistas? Ti mira, dixo, eu son o último do grupo de Foucellas. Era de Dios. Ai, sí. E ali estivo e dixo, mira, non quixen decir nada, porque entón formábamos aquí un verdadeiro escándalo. Esa era da Que tele. ano foi iso? No 92. 92, sí. No 92, cando saliu O de Foucellas, moito ali. Sí. Tivemos os dous, a couceira máis nós. Porque a xente, a maior parte da xente, consideraba de que eran malhechores, que eran delincuentes, que eran... Iso hubo co tempo, cando daba charlas así algunha vez, na Coruña, na propia Coruña, pois había xente que non quería que fosen digamos, a esas charlas por culpa de que iban a oír sobre un delincuente, non? Sobre un asesino, porque era o que tal. Eles non querían que as demais xentes coñecesen o que realmente pasou, non? Porque eles sabían máis ou menos o que pasou, pero non querían que os demais o supesen. Pois a mí eu con Foucellas, o recolleu moitas veces. Canto tempo estiveron no monte? Hasta que anos estiveron no monte esta xente? Vamos a ver, cando a guerrilla desapareceu como a súa actividade, cando a súa actividade desapareceu, foi sobre o ano 48-49, aí desapareceu, non? Pero, claro, quedaron algúns supervivientes. O piloto, que escribiu sobre a biografía eire sobre el, algún máis. Foucellas tamén sobreviviu, un compañero de Foucellas tamén, non? Non sei se... Gardarríos tamén, non? Que? O Gardarríos tamén andaba. Non, o Gardarríos xa o mataron antes. Eu o que non estou de acordo é o que di o PC, porque era unha cousa que te quería preguntar. Aquí hai uns historiadores que son se basean no que di o PC. O PC ten o seu relatorio como a todos os partidos políticos, é lógico. Despois hai uns que tomamos as cousas que nos fixamos sobre todo da cousa oral, hasta que chegaches ti e entraches nos documentos oficiales, que foi moi famoso. Pero agora hai unha nova fornada de historiadores, por chamarlle así, porque chamaron historia, que van aos cousos oficiales e dan por oficial, ou non por oficial, por verdade, canto poñen os papeles, non? Eu non sei como vesti eso. Non. Os papeles, vamos a ver, os papeles a Guardia Civil mentía. Claro. Eso, o único que ti tes que coñecer cales son as mentiras. Eso é unha cuestión de investigar moito e ver
que tantas mentiras de que si lle faz caso a eles, eles son os bons e os demais son os... Claro, pero ti leches a historiadora esta, que saca en Nós e que o publiquen en Nós, que o piloto que non estuvo da cárcel e que estuvo nun batallón falangista en Extremadura, claro. E o dá como verdadeiro. E que o publiquen, porque... É a primeira noticia que teño. Sí, non o viches? Non. É tremendo, un artículo dunha cousa que foi colaboradora tamén da Nosa Terra, que eu quedei apampado. Pero ten máis así, e hai máis historiadores así. Que entran a un couso e dano como verdade, sin poñerse en... Isto todo é documentación. Non, xa. E aquí, documentación. E aquí, claro, hai que facer ver a realidade, non o que dicen eles. Eso de que morrío pola lei de fugas, non. Se hai cuestións que ti tes que saber se o mataron con 2 tiros na cabeza, non é que pode ser, pode ser unha vez, pero a maior parte un tirador. Claro, é correndo, é alto, párase, se lle gritaban. Ou se a maior parte das veces é dicir vete andando. E cando estaba un pouco de distancia lle disparaba, non? Pero, por exemplo, Helmut, a última vez que estuve con Helmut, sabes que iba a sacar un libro da guerrilla que eu tiña prometido a Nosa Terra, que despois non deu sacao, porque marchou po norte, a Lapa fixo a casa e tal, e cando estuve a última vez con il, eu dixo, non te preocupes que eu comprometo a sacalo igual. Estuvemos falando e que eu xa investigara o do piloto, dei o couso do piloto, o documental, e me dixo, non o saco, porque teño que revisalo todo. A luz do que sacas ti, claro, el tiña a base do PC, e todos os documentos do PC, pero o PC minte tamén... Bueno, vamos a ver. Como un... Si lees tú el guerrilleiro, si lees todas esas, tamén exagera moito a guerrilla. E ti non podes facerlle caso a guerrilla. Tens que ir tratando de encontrar a verdade con uns e con outros, pero non facerlle caso a uns nin a outros de todo, senón con moitos documentos que vas quitando o PC se portou moi mal con estes homes, porque non lle axudou nada aqueles que quedaran aquí para poder trasladarse a Francia, porque a Portugal xa era moi difícil. O que está ainda sin escribir é o, digamos, e non dan documentos a ninguén, son as cousas de que os que mandaron eliminar. Bueno, algúns non lo sabemos. Sí, pero o brasileiro, por exemplo, sábese, pero non queren dar a cousa, nin facer, non unha autocrítica, dizer, bueno, foi neste contexto que eu podo entendelo, eu falei no con Lister, podo entendelo que o que dirixe esas cousas que tiña que tomar accións. Eu entendo. Sí, bueno, sí, que non son da súa tendencia. Ou como é a situación, eu entendo esas cousas, pero hai que, o normal é que se expliquen. Se fixo por isto, neste contexto e tal. Non? E aí falla e non deixan nada máis. Non deixan entrar os documentos. Eu creo que a guerrilla non ten nada que ver, a versión da guerrilla non ten nada que ver co Partido Comunista. O Partido Comunista mandaba de vez en cando, pero aquí non traían cartos, porque unha das maiores pérdidas da guerrilla foi ter que asaltar a xente para poder sobrevivir. O sea, partidos políticos que de alguna forma tiñan cartos fora non en ningún momento financiaron esa loita, porque o ter que sobrevivir cos cartos que digamos dos asaltos que eles facían, consumía todo o tempo que eles tiñan que dedicalo para loitar contra a ditadura.
non? Porque loitar contra a ditadura non é sancionar a un, a outro e a outro. Loitar cas armas, os atentados, porque unha das cousas que máis querían facer era os atentados a vías férreas, instalacións eléctricas, para que eso se trasladase a propaganda, a propaganda aos medios de comunicación, que eso tamén era outra cousa, que a ditadura o que fixo foi ignorar o que había no monte, non ignorar en canto a publicalos nos medios de comunicación, senón prohibiu que nos medios de comunicación falasen de atentados, de sabotajes. Ao principio non. Ao principio non, hai bastante... Pero despois... Despois sí. Sí, despois sí. Cando se falaban algo, cando había un enterro dunha persona axusticiada pola guerrilla, aí empezaban a falar algo, pero polo demais trataban de desviar, digamos, o objetivo da guerrilla a simples malhechores. O piloto estuvo escondido, despois do 78, do 79, estuvo escondido, pero xa deixou a actividade guerrilleira. Non. Eu nego-me a admitir eso. Nego-me a admitir eso porque o teño moi estudiado. Cal era a actividade guerrilleira? Cal é a que podemos chamar a actividade guerrilleira? A que se adapta ás circunstancias políticas e sociales. Por exemplo, o piloto fixo toda unha reivindicación cando foi o salto de Belesar contra as expropiacións, pero tremendas. Era quen facía os papeles e quen presentaba os papeles. Para min iso, daqueles momentos, é unha actividade. Todos a xente que... Pero unha actividade que eu considero que non é guerrilleira. Porque en esas fechas o Partido Comunista había dado instruccións a xente que estaba no monte para que deixasen de actuar como guerrilleiros e organizasen a xente rural para... Pero Luís, había expropiacións, seguía unha estrutura. E digo que esa estrutura foi a que heredei eu cando, a parte desa estrutura, cando empecé a montar as comisións labregas da zona. Sí. Pero digamos, éramos enlaces. Eso era a actividade que lle mandaron que deixasen, interrumpisen, digamos, a loita no monte e introducísense no rural, na xente rural, para organizar os sindicatos esa cousa. Pero non había atentados, non había xusticiamentos. Sí que houve atentados, houve atentados, houve a xente que raptaron, houve a xente que... Vamos a ver, o caso de Foucellas. O caso de Foucellas estuvo, o colleron escondido a ele, máis a Manolito Vilar, nunha cova. Esa cova era o seu refugio. Pero non tiñan unha actividade. Eles podían ir un día, como foron un día o médico de unha aldea de Curtis que coñecían eles, o Foucellas, a pedirlle cartos para os seus compañeiros. Pedirlle cartos. Non sancionalos, sino que necesitamos dinero para meus compañeiros. Pero non hubo actividade ninguna por parte de Foucellas para... O do piloto 3 meses antes de matalo, o Luís da Veiga pegoulle un tiro dunha perna e despois foi a quen lle roubou en sentido así. Se asaltas un cuartel e da policía e levas as máquinas de escribir e levas armas, eso para min é guerrilla. Sí, pero eu o que vin é que xa non había unha estrutura de organización, o sea, de... Non había estrutura do PC, pero hai unha estrutura
é cando pasa el guerrilleiro a imprimirse en galego, contrariamente ao que quería o PC. Sigue existindo o guerrilleiro, sigue existindo, convocan a unha folga xeral, reparten de cousa. Pero eso non é unha actividade do monte, esa é unha actividade do llano. Pero é que eu non estou, claro, é que estamos de acordo, eu non estou ademais de acordo con esa división que fan, porque os guerrilleiros non facían esa división despois. É unha división do Monte do Llano que é dunha terminoloxía un pouco militar para aquelas, pero non é isto, non é a terminoloxía que se usaba despois, porque despois a maioría da xente non estaba do monte dos últimos anos, estaba nas casas e facía unha labor eminentemente política.